O pintor Jordi Montava acaba de inaugurar no día de hoxe a súa exposición de óleos na Casa da Cultura de Chantada, que permanecerá aberto ao público ata o día 27 de setembro. O propio artista falou para Televinte sobre a súa obra e sobre esta exposición en concreto. Bueno, aquí hai un pouco variado, hai de todo un pouco, hai desde o tipo ensaio, o tipo máis ou menos paisaxe, e despois hai figurativo tamén, e despois hai tamén hai ensaio de cuerpo humano en varios temas. Este pintor centrouse nesta ocasión na técnica do óleo, a empregada en case todas as obras da exposición. Para mí, hasta ahora, neste momento, he probado varias técnicas, como pode ser o gouache e el acrílico, pero para mí, hasta ahora, que me dá máis bons resultados é o óleo. O autor tamén nos explicou cal é a súa inspiración á hora de pintar. Bueno, me inspiro moitas cosas que a veces soños, a veces paisaxes que veo xo na naturaleza, outras veces en figuras humanas, en fin, é moi variado. É a primeira vez que Jordi Montava expón en Chantada, aínda que esta non é a súa primeira exposición. A primeira exposición que fixe foi o año pasado na miña terra. E entonces allí foi a primeira, esta é a segunda que se fai. E por que escolleu Chantada? Bueno, porque fai moitos anos que eu caseme con unha muller de aquí, e teño moito cariño a esta terra, timos aquí unha casa, e entonces pasamos temporadas. E Chantada, pois, é un sitio que me gustou moito desde un principio. Sobre os seus futuros proxectos tamén nos falou Jordi. Os meus futuros proxectos son seguir pintando, porque é unha distracción, non é por unha necesidade, máis que nada é por unha distracción, por non estarse quieto. E seguirá co óleo ou abrirase a novas técnicas? No, de momento seguiré con o óleo porque as novas técnicas me traen máis problemas que satisfaccións. O artista asegura estar moi ilusionado con esta exposición e agarda que teña moito éxito. Bueno, a acollida do público sempre solen ser moi variadas, porque os gustos son infinitos. Entón, bueno, eu confío en que hai xente que les guste, pois con isto ya me conformo. Esperamos que así sexa, e lembren que ata o vindeiro día 27 poderán ver a obra de Jordi Montava na Casa da Cultura de Chantada, de luns a venres de 10 a 2 e de 5 a 8 e os sábados de 11 a 1. Deixámolos cunha mostra desta exposición. Just go to hell, not dumb, just a dreamer.